A convocatoria dun pleno extraordinario para o vindeiro xoves sobre a exclusión de Vigo como porto nodal, curiosamente, a continuación do xa convocado por iniciativa dos grupos de oposición tras a demoledora sentenza do caso Guns N' Roses é unha clara cortina de fume. É indecente que o alcalde utilice un asunto estratégico para a cidade como coartada para intentar desviar a atención dun pleno, o de Gans, no que ten moitas preguntas que responder e moitas explicacións que dar despois da sentenza do xulgado do contencioso administrativo número 1 de Vigo na que se constatan gravísimas irregularidades na xestión e tamén que o goberno municipal de Abel Caballero mentiu descarada e continuadamente. Por máis que intente fuxir deste escándalo no que o seu goberno pretendeu entregar de maneira irregular 2 millóns de euros á promotora do concerto amañando un falso concurso público, Caballero non o vai conseguir. Resulta dun cinismo olímpico que o mesmo Abel Caballero, que vetou en decembro do ano pasado unha proposta de declaración institucional que fixemos o BNG precisamente para defender que Vigo ten que ser considerado porto nodal, agora pretenda abandeirarse desta cuestión para evitar responder das súas responsabilidades no caso Gans cunha moción ómnibus que non foi consensuada con ningún outro grupo e na que o alcalde aproveita para falar de todo, para falar do tren a Bouzas, da A52 ou da AP9. Para o BNG, a exclusión do Porto de Vigo da rede transeuropea de transportes é un asunto da máxima importancia que merece ser abordado tamén coa máxima seriedade. Estamos diante dunha decisión inxusta e que, como estamos a ver, respondeu a criterios máis políticos que técnicos, sendo neste sentido inxustificável a falla de defensa da candidatura viguesa por parte do Ministerio de Transportes. Por iso, o BNG imos seguir a dar a batalla en todos os ámbitos para que Vigo atinxa a condición de porto nodal na rede transeuropea de transportes. Pero defenderemos tamén que o goberno español debe exercer desde xa todas as accións necesarias para lograr ese obxectivo, incluindo promover a revisión a nivel comunitario dos criterios actuais que privilexian de maneira inxusta as cantidades de mercadorías, obviando as diferenzas en termos de valor engadido, tendo en conta que Vigo, precisamente, destaca no transporte de vehículos e mercadorías de alto valor. Así mesmo, creemos irrenunciável exixirmos do goberno español o despregamento de medidas de apoio adicional á terminal portuaria viguesa co obxectivo de compensar a perda de oportunidades e de acceso ao financiamento que supón non ter recoñecida a súa condición de porto nodal ata a nova revisión da rede. E sobre esa base, con estes argumentos, con estas propostas, o BNG volvemos tender a man a todos os grupos da corporación para lograrmos un acordo unánime do Pleno que permita enviar a Madrid e a Bruxelas unha mensaxe en chave de cidade con toda a forza para exixirmos que Vigo vexa recoñecida a súa condición de porto nodal. E por iso facemos un chamamento á responsabilidade tanto do Partido Socialista como do Partido Popular para que non utilicen este asunto para confrontar na súa permanente lea partidista botando culpas uns nos outros. Do que se trata é de facer valer os intereses de Vigo e de Galiza e nesa posición poderán atopar sempre o Bloque Nacionalista Galego.